A Malla volveu ser unha grande festa en Meira. Xa van 26 anos desde que Meira fora pioneira na recuperación deste traballo tradicional do verán no campo galego. A Malla de Meira é a única declarada festa de interese turístico de Galicia e ten o apoio da Deputación. Unha forma de facer de ver a xente nova, pois como se recolle o gran para facer o pan, non? Para facer o pan durante todo o ano. Eu creo que poñer en valor eso, eu estuve ayer falando con xente nova en Trabada, que dicían que non viran, que non conocían nin as máquinas para mallar, nin conocían o procedimento. Eu creo que pois, é algo de digno de poñer en valor pois, o noso pasado e a nosa tradición. Traballouse a reo para separar o trigo da palla, pero hoxe, como onte, a malla foi un motivo de celebración. Era de todos os povos o traballo de medio brao. Significa unión, significaba... O trigo tiña moito significado, porque en épocas da guerra, por exemplo, a posterior á guerra, a renta dunha casa, a renta dunha finca, pagabas en trigo, non en cartos. Tiña máis valor o trigo que tiña o diñeiro. A festa encheu Meira de xente chegada de todos os lugares. De moitos sitios da provincia, de Galicia e de fora da provincia. Que xente que ven de Madrid, xente que ven de Barcelona, xente que ven de Oviedo, xente que ven de Bilbao, de Paso. De verdad que é unha gran alegría. As moreas de persoas que tiveron ocasión de participar na festa puideron ver como foi a evolución da malla. Primeiro a man e despois con máquinas como estas que facilitaron os traballos. Esta concretamente é un sistema suizo. Este é do outro tipo de máquina esta. Despois temos unha limpadora que é unha ajuria. Esa sí que é feita no País Vasco, é o señal en Vitoria concretamente, e é unha ajuria, unha limpadora que pode rondar os 60 anos máis ou menos como a malladora. Nos labores da malla colaborou xente moza. Ali hai que ter moito cuidado con as máquinas porque pode romper un brazo ou calquera cousa. Aquí non, aquí cansas, te dá a manivela, pero bueno. E moitos veteranos, algúns expertos na construción do palleiro. Hai o máis difícil é de cerrarlo. Sí, cerrarlo, era o máis difícil. Sí. Así o redor é igual, pero o máis difícil é cerrarlo. Sí. Hai que xuntar espiga con espiga. Sí, para cerrar. O seu traballo foi seguido con moita atención por un público tamén experto e moi feliz de lembrar os vellos tempos. O meu traballo era de andar ao redor do palleiro. Os do palleiro tiñan unha preferencia. Viño sempre no palleiro e comer na cociña, que eran os que menos traballábamos. Sin embargo, os dos mollos, que eran os peores, ese nada. Era un traballo duro, pero ao mesmo tempo sempre rodeado de certa alegría, porque, bueno, era a comunidade de veciños que se xuntaba para facer un traballo, e había, pois, eso, xuventude polo medio, e moita xente, e iso sempre é motivo de alegría. A festa da Malla de Meira tamén contou con outros atractivos. Veciños e visitantes puideron admirar todo tipo de obxectos de artesanía, como esta reproducción do Mosteiro de Santa María. Gozaron coa música e percorreron esta exposición de maquinaria antiga.